O Goberno de Boiro aprobou a modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa urbanística cos votos en contra da oposición. A Casa do Concello de Boiro acolleu na tarde e noite de onte a sesión ordinaria do pleno correspondente ao mes de marzo. Debatéronse 8 puntos, un dos máis destacados foi a aprobación definitiva da ordenanza fiscal número 6 reguladora da taxa urbanística. O primeiro en intervir neste apartado foi o concelleiro de Boiro Novo, Xurxo Triñanes, quen apuntou que presentaron alegacións ao proxecto e lamentou a política do goberno local de incrementar os impostos no concello. Para quen lle toque pagalo, que xa é un esforzo bastante grande tal e como está o prezo da vivenda e tal e como están todos os custes asociados que ten unha vivenda, gravarlle aínda máis cando, repito, para o Concello de Boiro non vai a supoñer tampouco un gran incremento nas arcas, anecdótico, realmente anecdótico. Como digo na nosa alegación, é dicir, vamos a recaudar menos, e perdóneme, porque xa sei cal vai a ser a súa contestación, pero os datos son así, son certos, menos do que nos vamos a gastar en macetas para poñer nas beiras rúas de Boiro. Entón, a mellor hai que poñer algunha maceta menos e non subir os impostos. A voceira nacionalista Raquel Suárez reiterou o non da súa formación o igual que o fixera no pleno de novembro, cando se presentou esta modificación, e afondou nos cambios que terá a ordenanza que regula a taxa urbanística. E quero poñer como exemplo pois a comprobación da comunicación previa de primeira ocupación pois dunha vivenda unifamiliar que paga ou pagaba 17,34 euros, vai a pasar a pagar 50, 60 ou ata 80 euros en función dos metros cuadrados construídos. Outro exemplo, galpóns que pagan 12,07 van a pasar a pagar 25 euros e instalacións industriais que pagan 27,89 pasan a pagar 250 euros. Como digo, estamos en contra, xa votamos en contra cando foi a aprobación inicial no mes de novembro e imos volver a votar en contra porque, bueno, máis que nada forma parte do plan que ten o Goberno no para Boiro, e o plan que ten é subir tasas e impostos. Na quenda do grupo de goberno, o concelleiro Luís Ruiz afirmou que a proposta que presentaban ao pleno estaba estudada e consensuada. Non se trata de subir por subir, trátase de, na situación económica na que están os concellos, cunha subida generalizada do precio dos servicios e con unha conxelación das transferencias por parte da maioría das administracións, non tanto dentro do Estado, si dentro da Xunta de Galicia, que leva desde o ano 2012 conxelando as transferencias que nos traslada, o que pretendemos é seguir mantendo os servicios e seguir mantendo a inversión dun concello que é puxante e que nós, na nosa dirección política, está que siga sendo puxante. E afirmou que os socialistas apostan por seguir mantendo a capacidade de Boiro de ser dinámica. A cuantía que se vai a cobrar de máis con esta modificación de tasas non é nada, pero, bueno, a modificación de todas as tasas, que igual teñan que estar modificadas xa antes, porque son 2003, 2005, 2009, e levan todo este tempo sin subir, bueno, pois a axuda de todas elas vai nos a permitir continuar con esta capacidade de crecemento, de puxanza que ten este concello. E ese é o camiño que nos vamos a seguir intentando. Mentres que o portavoz dos populares, Fernando García Dieguez, anunciou o voto en contra do seu partido. Solo, señor Ruiz, na súa primeira intervención deixoume unha cousa que me descolocou un pouco. Dixo que a taxa estaba consensuada, a ver se na segunda intervención me di con quen. O dixo usted, na súa primeira intervención. Tomei nota deso, por eso yo pregunto nada máis. O mellor foi un lapsus, que pode ser un lapsus. Referíame a que está traballada antes da súa presentación, consensuada entre os membros do Goberno e traballada antes da súa presentación. Non é algo, non é unha floritura que traemos aquí por traer, non. O punto foi aprobado con 9 votos a favor do PSOE e 8 en contra de Boiro Novo, BNG e PP. Trataronse máis asuntos, como o aumento da oferta formativa en ciclos de formación profesional e da Escola Oficial de Idiomas de Boiro, e mocións dos socialistas sobre o plan estatal de condonación de débedas das comunidades autónomas e do canon da auga recadado por Augas de Galicia, que foron aprobados.